Podemos Ourense vén de rexistrar ante a Xunta de Galicia unha solicitude formal para que se inicie o procedemento de declaración de zona de mercado residencial tensionado con especial atención á cidade e á provincia de Ourense, o abeiro do artigo 18 da Lei 12/2023 polo dereito á vivenda. A formación xa presentara previamente unha solicitude por rexistro no Concello de Ourense para que este fose quen instase a Xunta a declarar a cidade como zona tensionada. Porén, o Concello non realizou actuación administrativa algunha, nin aprobou acordo nin trasladou a petición ao Goberno galego. Podemos asegura que o Concello mira cara a outro lado e a Xunta négase comprobar se existen zonas tensionadas ou non. Subliñan, ademais, que Galicia é unha das comunidades con maior porcentaxe de vivenda baleira, ao redor do 23% segundo o censo de 2021, mentres que os prezos do alugueiro non deixan de medrar tamén en Ourense, obrigando a moitos fogares a destinar máis do 30% dos seus ingresos ao pagamento da vivenda.